vosas caras de tristeza por acabar o curso e ir a... Tedes que ser fortes e andar, vale? Bueno, vamos a empezar este festival vendo unha curta realizada durante o curso de audiovisuais impartido por Ana Tuñas. Temos aquí a Ana Tuñas e vai nos presentar Lucía Aro. Un aplauso para Lucía Aro.
Plano 1, scena 4, tomo 1. Ciao. Buono, sei. Plano 1, scena 8, tomo 1. Plano 1, scena 8, tomo 1. Vamos a hacer o piano a Paula Liñares, que va a ir a hacer o vals de Amelie. Dámosle paso a Paula.
Nós vamos a dar un paso a este festival, se se pode decir que é un festival. Ainda que creo que sí, porque ao principio houve un corto que estaba moi ben e parecía isto que era a entrega dos Óscars. E despois que iso non fenomenalmente ben e, bueno, gustou moito. En realidad era para tocar outro estilo, en realidad era para tocar heavy metal, pero no, o caso é que non somos suficientemente bons. Entonces vamos a tocar simplemente rock.
rescatar unha canción dun autor que non é moi coñecido por nós, pero que foi un éxito nos anos 70 no tempo de nosos pais, nosos pais e nosos profesores. Estou a falar de Andrés do Barrio. Apenas puderon ensayar porque lles quedou unha semana de exames e ademais a canción pois quedáballes un pouco longe. Pero ainda así, quitaron tempo daqui e de lá, puxeronlle moitas ganas e moita ilusión que é o que tocaron. Esta ilusión ven porque a canción está dedicada a unha persoa esencial para o noso centro, tanto para os alumnos como para os profesores. Pero o próximo curso esta persoa xa non estará connosco. E queremos darlle desde aquí as grazas, desexarlle toda a sorte do mundo e dicirlle que a queremos moito. Begoña, queremos moito e imos que botar moito de menos. O centro non está ben. Senón que nos ensiñaches a respetarnos entre iguais, a non sentirnos frustrados, a saber levaros a trancos. Ensináchesnos que antes de tomar decisións finais estudemos todas as posibilidades dos temas que nos afecten. Déchenos autonomía. Escoitaches as nosas queixas e problemas mil. E o máis importante, sempre cun sorriso, sempre con amabilidade e dozura, sen darnos nunca unha mala contestación. E aínda que somos adolescentes, sabemos apreciar e agradecer. Por iso, Begoña, imos te botar moito de menos. Todas e todos te queremos. Grazas por todo. E esta canción, este aplauso de todos nós son para ti.
Por último, para rematar, Fátima Rodríguez. Bueno, pois agora vamos a sair todos para o patio, isto nos remata, a festa continúa con Javier Suárez Triado. Vou ver a Bos días a todos. Este vídeo foi realizado no taller de audiovisuales que realizouse aquí no Instituto os venres pola tarde. Este vídeo está dedicado a todas as mulleres que foron asesinadas e que os medios de comunicación non lle deron o valor que deixaron. Campo de Mariano, Prieto, asesinado. Chama-me Maria José Mateo, asesinado. Me llamo Edith Juliana Díez y Luis.
Plano 1, escena 4, toma 1. Ciao. Vai, sei. Vita ma. Che è? Plano 1, escena 11, toma 1. Plano 1, escena 11, toma 1. Plano 1, escena 8, toma 1. Quando fino? Dolores Correa, come si chiama? Per pensare, Dolores Correa. Siamo per carne Bueno, gustou, ¿no? Unha bonita curto, con curta, con temas, bueno, Ana, ahora hay que cambiar de tema, ¿no? Sí. Bueno, para mí é un placer presentar ahora mismo a Paula Liñares despois de escoitala antes porque é admirable como toca. Así que vamos a escoitala ao piano con o Vals da Meli. Un aplauso para ela.
Bravo, chicas. Vale, pues ahora cambiando totalmente de estilo, contábamos con un rap, no sé si seguimos contando. Mohamed Arti está por aí, non está? Está? Non está? Non está. Pois non contamos con rap, non. Bueno, pois entón, acabamos cas actuacións, pasamos ás entregas de premios. Recordar antes que se vai a estar preparando o equipo de son fora, para a actuación de fora. Comenzamos entón unha primeira lectura da acta do premio científico por parte da vicedirección. Hola, pues vamos a proceder entón a ler a acta do premio científico que este ano levaba o nome de Victoria Otero Espinar, e a continuación pois se fará a entrega dos premios aos equipos ganadores. Bueno, entón pasamos a ler. Reunido o día 16 de xullo de 2017 ás 12:25 horas para a resolución do premio científico Victoria Otero Espinar, o xurado formado por Don Adriano Moserreino, director do IES Irán Magariños, Doña Carla Rodríguez Núñez, vicedirectora do IES Irán Magariños, actuando como secretaria do xurado, Doña Pilar Antelo do Campo, representante do Departamento de Biología e Xeoloxía, Doña Carmen Gómez Espacio, representante do Departamento de Física e Química, Doña José Moretala Aranga, representante do Departamento de Matemáticas, Don Jesús García Otero, representante do Departamento de Tecnoloxía, e Don Manuel González Regal, representante do Departamento de Informática. Acorda, tendo en consideración as bases, a adoptar as seguintes resolucións. Primeiro, declarar como gañador o traballo titulado Estudo de hábitos saludables entre o alumnado do IES Xulián Magariños, presentado baixo o pseudónimo Equipo NASA e constituído polas alumnas do curso de primeiro de bacharelato A, Doña Alba García Mato, Doña Soraya Lorenzo Touceda, Doña Alicia Fernández Casas e Doña Nerea Leis Piñeiro. Segundo, salir deste xurado o traballo realizado, o método de traballo empregado, a súa boa estruturación e presentación e a súa vinculación á realidade actual da comarca marcalesa, e máis concretamente do propio instituto. Este primeiro premio ten unha dotación de 300 euros e diploma. Asignar un accésit de 50 euros de dotación e diploma, tanto pola originalidade da temática como pola habilidade do seu tratamento, o traballo Espirularia, da autoría das alumnas Doña Alba Espasandín Vázquez de cuarto ESO B e Doña María Mosquera Mogul de cuarto ESO A. E sen máis asuntos que tratar, remátase a xuntada ás 12:45 horas o 16 de xullo de 2017. Entón, vamos a Bueno, en primeiro lugar, entón, vamos a entregar o accésit ás alumnas María Mosquera e Alba Espasandín. Se fan un favor, pasan a recoller o seu premio. E a continuación vamos a pasar a entregar o primeiro premio. Simplemente podemos tamén constar un pequeno detalle. A titular do premio, Victoria Otero Espinar, tiña moitas ganas de estar hoxe aquí para facer a entrega personalmente, pero está fora nun congreso. Entón, como realmente lle facía moita ilusión, invitámola a vir o próximo martes, día 27, que é a entrega de notas. Entón, vos agradeceríamos os que estades hoxe aquí que ás 11, antes de pasar a recoller as notas, pois viñerades porque ela vos vai facer entrega personalmente dos diplomas, vale? Ai, algúns non van a estar, bueno, despois vai dizer que non está. Os que poidan, que veñan a recoller os diplomas que lles fará entrega a Victoria Otero o martes, vale? O día de entrega das notas, ás 11, e os compañeiros que puidades estar aquí para apoiarnos tamén na recollida dos diplomas, porque os agradeceríamos
que se iba a ser esa solución. Vale? Y sin máis, bueno, pues pasamos a entregar os premios a Álvaro García Mato, Soraya Lorenzo Dulceda, Alicia Fernández Casas e Nerea Leis Piñeiro. Un aplauso.